Mister, hoxe non puido, a verdade, unha lástima pola primeira derrota da temporada. Analízanos un pouquiño o partido, porque sí que é certo na primeira parte hubo moi boas ocasións por parte vosa que non se aproveitaron. A verdade non a mágoa, pero bueno, a primeira derrota tiña que chegar en algún momento. Eles son moi bo equipo, o demostraron, pero bueno, é verdad que fixemos 60 minutos moi bons. A primeira parte foi nosa completamente, nos anulan un gol que non é por 3 metros, pero bueno, xogamos moi bo partido. Eles empezaron de 5, axustamos moi ben, tiñamos bastante dominados. É certo que no descanso saleu Santi Gegunde, que, bueno, empezaron a buscalo directo a ele é un home forte, é duro nas disputas, pero ainda así, os primeiros 10-15 minutos nosos da segunda parte foron moi bons, e claro, non matamos o partido, temos ocasións de gol, non chega. Claro, nun erro que temos ali no córner, pois, bueno, meten o 1-1 e a partir de aí eles sí que se sentiron moi cómodos. Nós temos que aprender que, aínda que nos poñamos un 1, que non pasa nada, que temos que seguir jugando, se o plan de partido é bo, hai que continuar. É certo que nos volvimos un pouco locos. Son cousas que hai que mellorar, non pasa nada, é normal. Esa ansiedade tamén por verse detrás no marcador, que nos pasou o día de Barbadas, pero tiñamos esa pausa, esa tranquilidade. É certo que eles, cando teñen tranquilidade, xogan ben. É un equipo que xoga moi ben, puxeron 4-2-3-1, 4-3-3 máis ben, bueno, encontraban un home libre dentro cómodo. Bueno, non se podemos axustar. Xa deixando un poquinho de lado o encontro, falando xa un poquinho da seguinte xornada, siguen cos mismos lesionados, Caraván e Juanín, e visitas o Viveiro, que o campo final é un campo moi complicado e os encontros suelen ser pola mañá. Sí, temos todas as salidas en terceira son difíciles, é un campo de herba que normalmente non se nos daba mal, pero bueno, este ano as dúas visitas que temos en herba foron victorias. Nada, hai que continuar, hai que levantar a cabeza. O falamos moitas veces no vestiario que as derrotas iban a chegar e o mellor é levantarse o máis rápido posible. Estas rachas, estaba claro, hoy se hubiéramos ganado, falamos, creo que nos últimos 15 anos solo o Racing de Ferrol conseguiu esa puntuación. Entonces, bueno, é normal. O que hai que levantarse rápido, non podemos encadenar unha serie de derrotas. Moitas gracias. A vos.